anos dimos a volta a institución como a un calcetín. En 2 anos cambiamos a imaxe que a xente tiña dela. Arbitraria, rancia, decadente, que só atendía a intereses partidarios, e donde había 2 portas, unha sempre aberta para os amigos e outra pechada para os que non o eran. Fomos capaces de demostrar que non tiña por que ser así, que se podían abrir as portas e as ventás para todas e para todos. Toda a política das administracións públicas locais pois vaya no sentido de dotar, non de atender as necesidades e incluso a opinión soterrada e silenciada das maiorías sociais e, obviamente, pois cada vez vayamos prestando máis servizos, se cada sustituindoos por outros que xa non son necesarios ou simplemente aumentándoos cando sexa o caso para poder decir que esta provincia e todos os concellos da provincia estamos avanzando nunha dirección correcta, xusta e equitativa. Este goberno quere construir, xunto á cidadanía e o conxunto dos concellos, unha provincia dinámica, emprendedora, sostible, construída para as persoas, con capacidade para xerar riqueza e distribuíla dunha forma xusta. Unha provincia que, mantendo a nosa cultura, a nosa autenticidade, poida construir presente e futuro.